Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Continuamos analizando la actualidad y en ella hoy tenemos que destacar que el concejal de Cultura, Antonio Golpe, ha presentado la programación del carnaval y de demasiados aspectos culturales que vinculan a la ciudad. Vamos a hablar esta noche y para ello contamos con el concejal de Ferrol en Común, con Suso Basterrechea. Suso, muy buenas noches y gracias por venir. Buenas noches y gracias a vos por lo convite. Comenzamos hablando de esa programación del carnaval que ha presentado hoy Antonio Golpe y que ustedes tenían constancia de esta programación. No, ao detalle no, sabíamos un pouco en xenérico. Para nós o Entroido é unha festa popular moi importante a recuperar. Eu quero lembrar que cando nós chegamos ao noso mandato había unha sola comparsa de Ferrol e conseguimos relanzar que cando marchamos había 7. Como sabemos, o Entroido ten que ver co conxunto da comarca, que participan comparsas de un e outro lado, e, por tanto, entendemos que é unha festa que tivo unha importancia fundamental na nosa cidade e o noso interese é recuperarla. Unha cuestión importante que, bueno, por circunstancias, porque levamos pelexando por este goberno e realmente perdimos sempre a batalla, e incluso estando no goberno perdimos a votación, o feito de que uno dos días do Entroido, neste caso o martes, porque hai que regularse, teño que explicar que hai que regularse con as outras localidades da comarca que nos levan ventaxa porque levan anos celebrándolo, e a nosa ten lugar o luns por la noite, o que é esa festa en sí, no centro de Ferrol, que despois falábamos un pouco de ultramar, do que é o Entierro da Sardiña. No teño constancia de cantas comparsas hai agora mismo, pero rematábamos cubrindo o tope de comparsas nos, e polo tanto creo que é unha festa que ten interese, moito interés en Ferrol, e que además podía ser unha nova data festiva importante na nosa localidade. No conxunto, o que me disgusta de todo o que está a acontecer, o que va a acontecer este vindeiro Entroido, é o feito de que por segundo ano consecutivo non se vaya a organizar o Entierro da Sardiña directamente mediante subvención por la asociación veciñal. É dicir, va a haber Entierro da Sardiña, pero organizado por o Concello. Que recordemos, vamos a hacer un pequeño inciso, el año pasado hubo un poco de problemas en cuanto a la organización que se llevó a cabo en Ultramar, porque años anteriores lo habían hecho desde la propia asociación y desde el año anterior se decía que este año, debido a esa problemática y a ese problema en la organización, iba a ser la propia asociación en que volvía a recaer pues la organización de nuevo del Entierro de la Sardina, pero a día de hoy, ¿qué sabemos? Pues que non va a ser así, non va a ser así, falado coa presidenta da asociación, os prazos se esgotaron, non chegaba a subvención, unha falta de diálogo, teño que decir, que é unha condena neste mandato e no que ten que ver con cultura, unha falta de diálogo tremenda con dita asociación, que de alguna maneira era a la que se implicaba, non solamente na festa do Entierro da Sardiña, non solamente o que ten que ver con Ultramar. Eu teño que agradecer moitísimo a Asociación Veciñal de Ultramar e a súa presidenta, Natalia, en concreto, a facilidades que dio ao Concello para a organización xeral do Entroido, porque é verdade que as comparsas tiñan un enorme respeto por dita asociación, por dita figura, porque cando o resto de Ferrol estaba languidecendo, eles mantiñan esa tradición. E, por lo tanto, Natalia é unha persoa moi respetada, moi querida, etc. Creo que é único bo, que creo que sí que hubo cierto diálogo con as comparsas este ano, por lo tanto, as condicións están pactadas, eso nos parece fundamental, pero, dende logo, lonxe daquelas 4, 5, 6, 7, incluso xuntanzas que tiñamos todos os anos para organizar, para poner de acordo a todas as comparsas da comarca. Volvo a insistir, me parece que cando se está a falar de, que logo falaremos, dun plan estratégico de cultura, de diálogo con as asociacións veciñais, cos barrios e demás, que a festa que define a Ultramar ao conxunto do ano non lo podan organizar directamente da asociación veciñal por falta de diálogo, por falta de chegar unha subvención en tempo, me parece lamentable, eso é a verdade.
Pues como bien decías, hablabas de ese plan estratégico de cultura para la ciudad. Hace unos días Golpe, de nuevo, presentaba pues este plan y desde Ferrol en Común señalaban que les sorprendía un poco que lo hiciera 4 meses antes de las elecciones municipales. Pero tamén teñemos, a ver, o plan estratégico é un tema a tratar con calma e con moito tempo, además. Nos, de feito, xa en su día fixemos unha asamblea que, sin estar no goberno, fomos quen de convocar a máis de 70 persoas, asociacións e demais. Desde Ferrol en Común estamos hablando. Desde Ferrol en Común fixemos unha asamblea para abordar a nosa predisposición, a nosa posición previa ao plan estratégico, a todas esas persoas, entidades que participaron na nosa asamblea, moitas, moi numerosas. ¿Cuántas podemos decir máis ou menos? Máis de 70. O sea, tenemos más de 70 correos. Lo digo porque ese plan estratégico hecho por Golpe dice que participaron unas 110 personas, o sea, que más o menos quiero decir que lo que opina la ciudadanía se pudo sacar en esa asamblea. Sí, porque además en esas 10 persoas falamos de moitas entidades con las que nos no contamos, como la Universidad, Exponaf, etcétera, etcétera. En estas 110 decían que era título individual o representación de unas 40 entidades, hablaban. Pues é que é o curioso é que nós, que non estamos no goberno, que non temos a infraestructura, non chamamos telefónicamente un a un, tiñamos unha representación prácticamente moi similar, e iso quere decir que, de alguna maneira, e isto é importante para nós, o texido cultural da sociedade confía moito na nosa organización. Lóxicamente, cada quen terá a súa posición, pero confía moito na solvencia da nosa organización no tema de cultura. Creo que eso o hemos ganado nos últimos anos, preocupándonos moito polo tema, xestionándolo cultura con un éxito evidente, etcétera, etcétera. ¿Qué es lo que os transmitían en esa asamblea? Aí vía ao meollo do asunto, que é o primeiro aspecto. Na parte técnica, nos xa, porque lóxicamente participamos, tive eu personalmente unha entrevista con os responsables de elaborar ese plan estratégico, donde transmití unas primeiras alegacións. A primeira alegación é que, se non había unha estructura supramunicipal, es decir, que non fora solamente dependente do Concello ou dependente do Concelleiro, todo ese plan estratégico era papel mollado. É dicir, se non hai un órgano participado, igual como que supostamente foi o plan estratégico, se non hai un órgano participado, non va a haber un seguimiento ni se van a cumplir os plans de dito bueno, valga la redundancia, de dito plan estratégico de cultura. Está recollido dunha maneira moi abstracta, é dicir, para nada concreto, pero está recollido, por lo tanto, ben. O problema, un plan estratégico tiene un componente técnico, e nós temos confianza nos técnicos que elaboran ese plan estratégico, algún incluso podo considerarlo, non digo amigo, pero coñecido ampliamente, incluso cheguei a traballar con él, e, por lo tanto, temos certa confianza. Creemos que hai aspectos que hai que pulir, e se queres, logo defino algún que xa na propia comisión pusimos en riba da mesa, e despois un aspecto político, é dicir, este plan estratégico evidentemente tiene unha intencionalidade, o bien respaldado por un goberno en concreto. Que tengamos en cuenta, se trata de un plan de 6 años. De 6 anos, con lo cal, la primeira cuestión é os plazos, e nós na comisión, o máis satisfactorio que sacamos é que non se iba a intentar sacar a carreira agora como un factor electoral. A ninguén se escapa que estamos en plena campaña xa, en plena pre-campaña electoral. E voy a explicar por qué. Porque hai moitísima... este plan, de alguna maneira, e así o vivimos na nosa propia asamblea, fixo un efecto que a mí non me gusta, e é, de alguna maneira, xa hai unhas posicións moi encontradas en canto á necesidade de respaldarlo, aprobarlo agora mesmo. E voy a explicar por qué. Porque o goberno actual ha incumplido sistemáticamente un dos puntos que figuran no plan. Si fala de talleres de cerámica, ni uno. Si fala de talleres de grabado, ni uno. Si fala de premio Máximo Ramos, ni uno. Diálogo, cero. División nas asociacións veciñais, algunas que se sienten satisfeitas e outras, como acabamos de señalar, ou como estivemos onte con San Xoán, absolutamente insatisfeitas. Por lo tanto, o conxunto deste plan
ten un problema, e é que o goberno que o respalda, que non é poca cousa, ha incumplido sistemáticamente cada un dos puntos. Es difícil defender entonces un plan así. É difícil en esta circunstancia e además traslada ás forzas políticas, a nós que nos gustaría facer unha labor positiva, pretendemos ter unha labor positiva con este plan e ter unha actitude positiva. Nos parece interesante, importante que haya un plan donde podamos avanzar con un carácter de futuro cada a ter unha cultura máis organizada na cidade. 6 anos implican 2 mandatos. Si se aprueba agora 3, o que este sería un cachondeo, evidentemente. Por lo tanto, entendemos, e todo el mundo ten que entender, que é moito máis lógico aprobar un plan estratégico de cultura no primeiro, segundo, tercer mes dun mandato, porque va a implicar ese mandato e o siguiente, e que, además, precisa de consenso de forzas políticas e de consenso das asociacións veciñais, das asociacións culturais, de todos os axentes locais, é moitísimo máis acertado aprobar ese plan en un principio dun mandato que de maneira estratégica, donde seguramente además van a xugar e a nós nos ponen un compromiso, porque, volvo a insistir, temos xente moi cercana que entiende que ese plan se va a aprobar e outra que non, que de ninguna manera. Decías que había algunos aspectos que había que pulir bastante, que habíais dicho, que ¿a qué os referíais? Bueno, antes de empezar eso, por ejemplo, que se me esquecía, fala de ampliación de bibliotecas. Recordemos que se presentó en el anterior pleno una moción, pues contando con los apoyos tanto del Partido Popular como del BNG y Ferrol en Común, pidiendo, pues eso, más personal cualificado para la biblioteca y que se abra mañana y tarde. ¿Cómo podemos falar de ampliación de bibliotecas, de expansión de bibliotecas a ciertas zonas, se a día de hoxe a Biblioteca Central, bueno, todas as demás bibliotecas están pechadas, e a Biblioteca Central, onte aínda, porque eu teño a costume de achegarme hasta ali, onte aínda mesmo estiven ali, tiven que escoitar con moita razón a unha veciña trasladar as queixas porque había que deixar ás 6:30 da tarde o libro, los préstamos, por un fudato na porta da entrada, porque a biblioteca estaba pechada en horario de tarde. Nos parece lamentable. Entón, a partir de esa estructura, elaborado un plan, será un plan que ven moi condicionado por el cabreo lóxico que moita xente da cultura desta cidade ten con respecto ao que se está a facer a día de hoxe. Se sacó en esta moción que decía, con los votos favorables, se va a hacer algo para ello. La solución que hai que llevar a cabo es esa actualización de la RPT. Efectivamente, e de feito, no noso mandato se incluyeron 2 auxiliares administrativas, auxiliares de biblioteca, que hai que señalar a diferencia. Exacto. 2 auxiliares de biblioteca se incluyeron, unha xa está funcionando, outra falta dotarla, que xa están tardando en dotarlo, e neste mandato ni unha. Es decir, non se está camiñando cara a unha solución. Esa é a realidade. Que é un tema complexo, moi complexo, que nos conseguimos con gran celebración da universidade un convenio de becas e tal. É así. Que hai moitos aspectos de pulir, efectivamente, pero teño que decir que estes 4 anos deste mandato, no que ten que ver con dotar a biblioteca de persoal e tal, han sido anos perdidos, simplemente. E han sido anos perdidos e por a deixadez, por la administración, etc. Nos sacamos 2 plazas, unha está, porque evidentemente hai que dotar moitas máis todavía, pero hai que ir avanzando. Porque cando se fai esa RPT, lóxicamente hai que ver que aspectos da cidade faltan policías, faltan bombeiros, faltan tal, pero evidentemente por lei, la biblioteca es un espacio, en unha cidade de máis de 50.000 habitantes, es unha obriga do Concello legal manter unha biblioteca en condicións. E a día de hoxe, esa obriga non se está a cumprir. Entón, vamos a recordar que la RPT que estamos hablando es la relación de puestos de trabajo que hay, por si acaso las siglas no se entienden, y a colación con este tema... Es decir, os funcionarios que precisa o Concello, e que funcionarios vamos a tratar de contratar para que o Concello funcione en condicións. Con relación a este tema y a la concejala que llevaba esta área, Maite Deus, ¿qué le parece la dimisión? Como decía su compañero, portavoz de Ferrol en Común, Jorge Suárez, más que irse, su dimisión fue una manera de que le echara el gobierno.
A ver, en primer lugar, como fuerza política, sabemos, también hemos sufrido, ninguén está libre de culpa, hemos sufrido situacións similares, máximo respeto institucional ao Partido Socialista, máximo respeto institucional, por lo tanto, ao Goberno, e, eso sí, todo o noso agadimo para Maite, todo os nosos mellores deseos de futuro. É evidente que cando alguén dimite a 3 meses vista dunhas eleccións municipais despois de soportar en condicións persoais moi difíciles, en ocasións, un mandato. Y encontrándose ahora ya con toda la fortaleza. E además xa estamos no remate, é evidente que non valen as explicacións amables que se dan desde o goberno. O sea, non hai que ser ni siquiera moi experto en política, e os que vamos en política tempo, xa sabemos que é así. Hai un desencontro interno do Partido Socialista, creo que do Partido Socialista non, do goberno en concreto. Creo que parte da falta de diálogo que nos queixamos con as organizacións que de alguna maneira, e nós temos unha responsabilidade, xa que investimos ao alcalde a Ángel Mato, pues, falta de diálogo con as asociacións políticas, falta de diálogo con asociacións veciñais, ou con parte das asociacións veciñais, a xentes en xeral, pero é evidente que ese falta de diálogo parece que tamén se traslada ao interior do goberno. Nada, desexarle a Maite o mellor. Para nós Maite era unha das persoas con as que mellor relacións tiñamos do goberno, era a que máis se preocupaba, con moita diferencia, de cando levaba algún asunto ao pleno, de falar con nós, de tratar de chegar a un consenso, e, por lo tanto, pois, unha perda importante para nós, e a 3 meses vista non hai excusas, é dicir, todos sabemos o que implica isto, un desencontro. Cambiamos de asunto porque se nos acaba el tiempo y me gustaría preguntarte también por esa rueda de prensa que hicisteis ayer junto al presidente de la Asociación de Vecinos San Xoán Bertón, en el que le reclamaban al gobierno o le recordaban los deberes que se había dejado sin hacer, como esa reforma integral de la Plaza Rosalía de Castro. Nos aprobamos, bueno, en su día dio una rolda de prensa donde o señor alcalde nos ponía a caer dun burro por non apoiar unha serie de cuestións. Ha incumplido sistemáticamente todos os acordos para aprobar os presupostos que tiñan con Ferrol en Común, que tiñan para solicitar ese crédito para abordar esos aspectos, ha anteposto aqueles obras persoais que tiña en mente e, en concreto, no que ten que ver co barrio de San Xoán, a queixa do presidente onte de, nuevamente, non ser recibido pese a numerosas peticións polo goberno municipal local, é lamentable, pois, lóxicamente, tiñamos presupuestado xa por anos o que era o proxecto, e o ano seguinte, o ano pasado, tiña que estar feita, o elaborado, o en traballo, a Plaza Rosalía de Castro non era unha reparación, era unha renovación integral, porque era necesaria, está feita un desastre. Recordemos que esto era un pacto, aprobaron los presupuestos... Un pacto asinado entre nós, en este caso concreto, entre o Partido Socialista e Ferrol en Común, pois, que además sirvió para que en varias ocasións, por lo menos una ou dos veces, este mismo tema fuera ao pleno do Concello aprobado, e nos atopamos ao final de mandato con una situación desastrosa. ¿Ven preferencias entre barrios, mientras que en unos barrios se ve que se está haciendo muchas cosas, en otros están más olvidados? A ver, eu non vou a abrir ese melón de preferencias entre barrios, non voy a establecer unha guerra entre barrios. O que non debería é facerlo o señor alcalde. E é evidente que unha serie de barrios se están a lamentar, se están a lamentar non de que estén patas para arriba, que puedo entender, non se pode abordar toda a cidade a vez. Pero esta cidade, teño que decir que en su día fue pioneira en lo que tiña que ver coa participación cidadá, na participación de barrios. E cando hai barrios que as presidentas ou os presidentes se queixan de que non son ni siquiera recibidos polo alcalde, non son eu o que fai unha división de barrios, que eu non quero fomentar esa situación, pero que sí que é verdade que eu que estou todo o día na rúa, hai esa percepción por parte da ciudadanía, e iso nos parece especialmente grave e preocupante en unha cidade como a nosa, donde tampouco somos tan grandes, donde además os barrios se recoñecen ou se coñecen, que xenera de vez en cuando discusión nas redes entre os propios barrios, ou cando sacan a ver cando algún comunicado dende o Concello de Ferrol, e non sei que tal, é dicir, se está a xerar esa sensación,
y eso nos parece muy peligroso, y desde logo un aspecto absolutamente a eliminar. Además, sobre todo porque moitos dos barrios están agrupados en diversas asociacións colectivas e donde esa discrepancia se traslada, ¿no? Suso Basterrechea, concejal de Ferrol en Común, gracias por venir esta noche. Un placer, un placer estar sempre con vos, gracias por lo convite, e nada, eu simplemente trasladar nuevamente que vamos a tratar de ser moi propositivos todos estos temas, de tratar de ser moi positivos na plan estratégico, agardemos que teñan a paciencia e a calma suficiente para que vaya para diante, si no, será un traballo, un esforzo inútil. Volvo a insistir, non é o mismo aprobado un plan estratégico nos últimos, porque además por plazos, no último mes de mandato, que no principio do outro mandato. Por la nosa banda, lamentar, porque sempre me din que doi a sensación de estar enfadado por la televisión, todo o contrario, eu procuro ser didáctico y desde luego no estoy enfadado, preocupado, porque es lo que es no, yo no te noto enfadado. Pero veo moitos ¿Sí? televidentes. Saludos. Pues no está enfadado, por lo menos no es la sensación que tenemos desde aquí. No. Pues muchísimas gracias a todos ustedes también por estar ahí al otro lado del televisor. Recordarles que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales o en el canal a la carta de YouTube. Que pasen una feliz noche.